Máquina automática de tapado de parafuso servo aplicable a diferentes formas de botella para alimentos, produtos farmacéuticos, produtos químicos diarios, pesticidas, cosméticos e outras industrias. Pódese axustar segundo a altura da botella e o tamaño da tapa, e a pinza de aire da tapa inferior é máis estable e fiable. Máquina etiquetadora de dobre lado mediante etiquetadora autoadhesiva de bobina. A saída da etiqueta está controlada por un motor paso a paso de inductancia mutua para garantir que a velocidade de saída da etiqueta estea sincronizada coa velocidade do bobina.